Que che parece, doutor, se imos aí o escaparate, querido Iago, para falar dunha posible consecuencia destas cenas, que aquí o amigo Manel sempre conta, xa coñecen a anécdota os espectadores habituais do termómetro, que son esas temidas gastroenterites. Pois o primeiro... Que poden aparecer en calquera momento. Vou poñerme un pouco técnico ao principio, despois vou traducilo a Cristian a todo o mundo. A gastroenterite defínese como a inflamación do estómago ou do intestino, independentemente de cal sea a súa causa. Pode ser por un virus, por unha bacteria, por ansiedade, por unha visita turística a Chernobyl. Pode haber un montón de causas que poden irritar o noso intestino. E non sempre sabemos, cando alguén ven a miña consulta cos síntomas básicos, que son os vómitos e a diarrea, non sempre sei cal é a causa, pero teño unha vantaxe neste caso, é que todas se tratan igual, co cual tampouco teño moito interés en saber cal foi a causa. De todas formas, cando vemos unha diarrea ou unha gastroenterite en outono, o típico que sexa polo culpa do curso escolar. Os nosos rapaciños métense as mans mutuamente nas súas bocas, algúns incluso se transmiten polo aire, entón créase un patrón de contagio en fichas de dominó. Primeiro cae papá, dous días máis tarde cae mamá, dous días máis tarde cae o neno, etc, etc. E cando é por unha bacteria ou por unha toxina, normalmente todos os comensais caen ao mesmo tempo. Que é a razón pola que temos este polo? Porque un erro que comete todo o mundo, casi todo o mundo, é lavar o polo antes de cociñalo. O cal, en primer lugar, é innecesario, porque as persoas civilizadas normalmente utilizamos o fogo purificador para esterilizar, é dicir, todos os xermos morren con suficiente calor. Entón, se eu vou hornear o polo, no horno van morrer todas as bacterias. Pero teño un problema, se eu collo o polo e o poño debaixo do grifo da auga, empeza a sair un montón de microgotiñas que ademais son transparentes, non deixan nada manchado. E se tes unha encimeira como a miña, que non sei se é granito ou imitación de granito, pero ten un patrón moteado que hoy non vexo que gotiñas saltaron. Resulta que nos polos é moi normal, forma parte da súa flora intestinal, e moitas veces hai contaminación por toda a pel de unha bacteria que se chama Campylobacter jejuni. Esa bacteria morre co calor, co polo non temo problema, pero imagina que eu vou cortar uns tomates ou vou cortar algo de froita e vou deixala na encimeira, vai estar contaminado con Campylobacter jejuni. E se ademais pasa un par de horas nesa zoa, de repente teño un cultivo de Campylobacter, tomo e de repente toda a xente que tome ese alimento caen todos enfermos. Entón, o de lavar o polo, quero que sepa todo o mundo, é unha tontería, é dicir, non ten ningún sentido. Ni sequera o descongelado, unha peituga que saquemos do congelador, nada. Os alimentos que imos tratar con calor non temos que ser moi nacis co tema de higiene, porque vamos matar todos os xermos que o problema é coas ensaladas, cos alimentos templados, ou con un alimento que vai estar moito tempo fora do fogo, fora da neveira, que aí sí que poden producirse, pero sempre que eu, imagina, isto teño todo de salmonela, pero coño, meto o forno, morren todas as salmonelas, xa non hai ningún perigo. Claro, outra cosa que contamine despois de cociñalo, pero que sería outra cousa. Que interesante, porque seguro que moitos e moitas levamos moito tempo facendo mal. Doutor, cales son as sinais de alarma dunha gastroenteritis? Pois, normalmente, unha gastroenterite é unha das demostracións de que o corpo é sabio. É dicir, cando nós temos unha gastroenterite, os síntomas que vemos é porque o corpo ha desencadenado o protocolo de depuración. É dicir, hai un alien dentro e ten que sair por arriba ou por abaixo, pero ten que sair. Entón, o corpo é bastante sabio nese caso, pero deberíamos limitarnos a mantenernos sanos impedindo que por culpa da nosa dieta a gastroenterite vaya peor ou que nos muramos deshidratados. Entón, cando a persona ten uns vómitos que despois de un día e medio non ceden, existe un risco de deshidratación. Ou se unha persoa ten unha diarrea que dura máis de 7 días, en primer lugar pode que non sea unha diarrea convencional, ou mellor un brote de enfermedade de Crohn, colite ulcerosa, algo que precisa un médico para que o evalúe. E aparte, ten o problema de que pode morrer deshidratado porque tanta diarrea durante tantos días pode ser un perigo. Pero en xeral, o que deberíamos facer é intentar inhibir os vómitos. Eu non estou nada de acordo cos xaropes para os vómitos porque ten un montón de efectos secundarios, sobre todo nos nenos e nas persoas maiores. E ademais, conceptualmente son bastante estúpidos, porque esos medicamentos fan efecto cando están na sangre. Eu estou vomitando, me tomo un xarope para tal, o xarope vai para fora. É dicir, non ten oportunidade de facer efecto. Entón, eu sempre confío no poder beatífico das bebidas de cola, que pareceme unha merda de bebida, pero unos bons xaropes. É dicir, a xente que ten sede debería hidratarse con agua, pero a xente que ten vómitos, se quere parar de vomitar, as bebidas de cola, polo contido que ten de carbonato sódico, que é o responsable das burbullas, e polo contido en cafeína, o carbonato sódico neutraliza o ácido gástrico e a cafeína sí que é capaz de absorberse a través da propia parede gástrica sen ter que chegar ao intestino e quitar as ganas de vomitar. Entón, cando xa levo
bebo unos cantos sorbiños de Coca-Cola, chegou un momento de hidratación. E aí podo tirar de calquera cousa. É dicir, se son unha persoa sana... É dicir, alimentos, en resumo, alimentos bos e malos para a gastroenterite? Alimentos bos e malos, en xeral, son os alimentos que sean fáciles de digerir, son adecuados. E os alimentos difíciles de digerir son, e isto sé que son moi por eso dicía sobre que o corpo é sabio, en realidad. Vamos a traducilo a Cristian. É dicir, cando temos unha diarrea, prodúcenos un aplanamiento das velocidades intestinales. As velocidades intestinais multiplican por 1000 a superficie de traballo do intestino para que podamos digerir os alimentos. E a medida que van aplanándose, cada vez teño menos metros cuadrados e cada vez debo tomar alimentos máis sinxelos se non quero que cheguen ao intestino grosso sen ser digeridos, entón as miñas bacterias van a montar aí unha festa que vai ser impresionante e vou voltar para atrás. Entón, normalmente os alimentos que son moi grasos, que son moi fortemente condimentados, son moi difíciles de digerir. Isto inclúe tamén a carne roxa e o pescado azul, que son máis ricos en grasa que a carne de ave ou o, como se chama isto, ou o pescado branco. E dentro dos vexetais teñen un problema que son moi ricos en fibra, están moi ben para o estreñimiento, non sempre son beos, depende da severidade, pero normalmente unha pataca cocida é prácticamente almidón puro e ten a vantaxe que nin siquiera precisas intestino para digerir, a propia milasa da túa saliva é capaz de ir traballando con ela, non fai partila, non fai falla partila. As mazás, a pel ten un certo contenido de cera e un certo contenido de fibra que tamén pode ser un pouco indixesto, pero no momento que aquí estou facendo algo moi incorrecto porque estuve tocando polo coa man. Claro, se aprendemos que eso non se pode facer. Cando saio daqui vou lavar a man porque vou preparar a comida da miña familia, entón non quero que acaben todos intoxicados, pero se lle quito a pel, o resto, a pulpa da mazá, tamén ten unha serie de hidratos de carbono que son bastante fáciles de digerir. E as zanorias, exactamente igual que as patacas, é dicir, os tubérculos e os rizomas normalmente son almidón casi puro e son moi fáciles de digerir. O arroz cocido tamén é bastante fácil de digerir. E as infusións mellor que a auga pura, non? As infusións mellor que a auga, porque hai unha cousa, se te paras a pensar, se ti te botas un colirio de auga destilada no ollo, vaiche escocer moitísimo, porque é moi pouco salgada. E se botas auga de mar, vaiche escocer moitísimo porque é demasiado salgada. Porque as nosas mucosas, as nosos revestimentos máis delicadiños, necesitan algo que sea igual de salgado que ti, ou que as túas células. Entón, se boto suero fisiolóxico, non me pica. E o mismo pasa no estómago. Cando eu estou enfermo, se bebo auga pura en xaxú, vai ir para fora, porque a auga pura, inda que é moi sana para rehidratarse, xusto neste caso, o estómago percibe como unha agresión osmótica. E se me dese, espero que ninguén se lle ocurra, por beber auga de mar, tamén iría para fora, que ninguén o faga. Así que con gastroenterite, auga con cosas, por así decirlo. Auga con cousas, con cola. Doutor, é que me teño que ir a publicidade. Ai, perdón.